Si é que toda a cociña de Galicia debería considerarse de por sí estrela Michelin. Debería ser toda unha gran estrela Michelin. Así é. 4:18 minutos, aquí estamos, Lamela, no noso sofá, cómodos. O noso sofá de contar historias fermosas que nos emocionan. E hoxe comezamos coa historia dunha familia moi especial, é a familia Carrera. Unha familia de Batán, en Maceda, que levan a alfarería no sangue grazas a Manuel, que é o cabeza de familia, un artesán brillante e humilde que chegou a colaborar co mesmísimo Picasso. Mima. Lamela. E hoxe, os seus fillos, José Manuel e Jesús, loitan porque a alfarería non desapareza de Batán e fano abrindo un museo taller para recuperar esta profesión e tamén para permitir que a xente pois practique no seu torno. Unha maneira de preservar un legado único e de evitar que a riqueza artesá galega acabe desaparecendo no silencio do tempo. Houve un tempo no que Tioira tiña moitos oleiros e moitos fornos. Agora cambiou o conto, non, José Manuel? Agora tanto cambiou que non hai nada. Chegaron a mellor a haber 40 oleiros a non haber ningún xa. Recuperamos un pouquiño isto, pero decir oleiros nós, pois non somos fillos do oleiro. Entonces, claro que xa non recuperalo é importantísimo, pero tamén o pouco que había non o perder. Hai pezas moi antiguas, pezas que teñen o seu valor, entonces, como barra unha cosa que se rompe, non son recuperables. Eu recordo ao meu pai cocer ainda nos fornos de leña grandes e fazer solamente preparar as olas e todo eso. Recordo sendo un neno pequeno. E un torno togueiro con 4 ou 5 anos, os tornos de antes eran totalmente diferentes. Non levaban rodamientos, non levaban nada de ferro, abaixo giraban sobre unha pedra. Os tornos de aquí son a mellor un pouco diferentes aos de outras zonas. Noutras zonas traballan co barro de diante, no medio a medio, aquí sempre se traballou lateralmente. Podes facer de todo o que sea redondo, podes facer de todo. E se non queres unha peza redonda, pois tamén a podes facer machacala despois ou darlle formas. Naquela época meu pai non conocía a Picasso, non sabía que era Picasso. Estuveron xuntos e ele filmou pezas de meu pai, como súas. Este taller fíxose que a intención de recuperar a tradición oleira que había en Tioira. Para se alguén quería aprender o oficio do oleiro e intentar axudarlle, fomos nós quen aprendemos o oficio do oleiro, que non sabía e aprendín a raíz deso. Hai os canabarros, que é unha peza que se utilizaba para ir comprar o viño á taberna cando non había garrafós. O forno que utilizaba meu pai para cocer os cacharros era un forno bastante grande, ao mellor de 2 metros cúbicos ou así. Realmente construíuno el, ten un piso de ladrillos furados hacia arriba para que poda subir o calor. Enfornar leváballe moito tempo, porque meu pai metía aí as pezas a granel, unhas encima doutras, e era un arte. Meu pai botaba a mellor 5 ou 6 horas para poder cargar o forno de pezas e despois a mellor outras 6 horas metendo leña. Recordo que sempre gastábamos un carro de leña en cada cocción. Facer cerámica ou olería é unha cousa moi relajante. Eso sentaste nun torno e desconectas de todo o entorno que tes ao lado. Pois entre cousas que non queremos que desaparezan tampouco son os bares do rural. Eu que son dunha aldea ben pequeniña, de pouco máis de 30 habitantes, o Santo, pois tiñamos aí, temos o Bar Segundo, o Bar o Santo, tiñamos o Bar Vímer, o Bar Río, e iso, pois claro, é moito máis que un bar, que un negocio, é un eixo vertebrador que crea unha comunidade, ali acoden os veciños a falar, a poñerse ao día, a xogar a partida. O certo é que a veces ata funciona de tenda improvisada e cando pecha pois pecha moito máis que un negocio, pecha pois un xeito de conectarse, non, entre a veciñanza e ademais de manter vivas as aldeas fronte ao abandono. Nós estivemos en San Xoán do Río, que é un pobo que ten un pouco máis de 500 habitantes, e ali a partida é sagrada, é unha data ineludible. Hai lugares de sempre que non son casa, pero son fogar. Tabernas, bares, tascas, son o corazón das aldeas. Un espazo onde todos contan e ás veces tamén cantan, rin, comparten e, sobre todo, saben que forman parte dunha gran familia. Irene, desde cando tes este bar?
Va a hacer 12 años ahora en marzo. O único bar que hai aquí en San Xoán do Río. Sí, el único. As persoas lle dar servizo. Unos 200 de los habitantes que hay pasan por aquí al cabo de la semana, sí. Nos preguntamos todos qué tal estás, qué tal te van las cosas, has ido al médico, qué te ha dicho, ayer no viniste, qué te ha pasado. Gente con la que llegas a tener amistad y a preocuparte de verdad por ellos y ellos por ti. Y hay mucha gente que viene todos los días. Por ejemplo, la hora de la partida es clave, o sea, de 2 a 4 es la hora de la partida, es la mesa de la partida y tiene que estar libre para esa hora porque la gente si no también lo nota mucho. Y es terapéutico. La verdad es que te sientas ahí, vas viendo pasar a la gente y es ver a la gente del pueblo. Entonces también aprendes mucho. Pues básicamente es no la vida, pero casi toda. Si el bar desaparece, mucha de la gente que está aquí también ves que desaparece. Convivencia, de lo que se trata, y básicamente es el punto de reunión, o por lo menos yo lo veo así. Si non houbera estes bares hoxe xa non parabas a tomar algo, claro. Irene, por que un bar como este no rural non debería desaparecer nunca? Porque si no la gente no se obligaría a sí misma a salir para nada más que lo estrictamente necesario. Sinceramente, aquí hay vida. Si no, aquí la gente haría lo mínimo imprescindible, que es ir al médico, a la farmacia y comprar lo justo para comer y se encerraría en casa todo el día. Centro neurálgico es el bar. Y aquí tienen la voluntad de verse unos con otros y de relacionarse y de no olvidarse de que al final el primero que te va a echar una mano siempre es tu vecino. 500.000 de persoas sofren un trastorno da conducta alimentaria no país. Unha das grandes asignaturas pendentes continúa a ser a estigmatización das persoas afectadas. Hoxe, no Hora Galega.